Abriu unha feira nova, calquera pode comprar. Eu troco o meu polo teu e todo se pode fiar. Vendo un feixe de orballo atadiño nun cantar e un anaquiño de sol que beso dende a ventá. Vendo carreiros de soños feitos de pola mañá cun chisquiño de ilusión e unhas areas de mar. Vendo verbas coma doces acabadas de enfornar, amasadas cun fermento arrincadiño do chan. Véndense noites sen lúa para podelas pintar con 4 estrelas de lume da nosa pedra do lar. Vendo en folicos a tarde, aínda sen acabar, doucha por 4 reais, eu non te quero roubar. Vendo bicos de pasaro, coa sombra dun piñeiral, e unha cunca de apertas, con un pouso de luar. Como xurdiu a idea de crear esta ola da natureza? Bueno, a idea surdiu despois de darlle moitísimas voltas. E unha vez que vendín as vacas, pasei 3 anos fora traballando nun ámbito totalmente diferente ao que eu estuve en toda a vida, pois decidín, parecíame que era unha necesidade para moita xente que non ten conexión co campo, coa terra, e sobre todo a necesidade que sentía eu de transmitir esa vida que a min me parecía que non era nada e me dei conta que era moi importante vivir e sentir a forma de vida da aldea. Sentir e escoitar como estamos escoitando. Que actividades ofreces ao longo do ano aquí en Villarregina? Bueno, temos unha visita que é a de sempre, que sempre é visitar os animais, interactuar moito con eles, sobre todo porque os nosos animais podense achegar aos nenos e os maiores, podense achegar a eles, podense dar de comer, podenlle pasar a man, non están pechados dentro dunha reixa, quero dicir, están cercanos, tamén son animales todos moi mansiños. Unha vez que ven os animais, pois dependendo das datas, porque eso depende moito do que teñamos fora na horta, van poder probar os froitos que teñamos, tanto pode ser fresas como arándanos, grosellas, físalis. Bueno, pretendo ter algo de todo, sobre todo cousiñas que os nenos podan eles coller coas súas mans e probar. Despois da visita da horta tamén temos un laberinto, xa fixemos de millo, este ano foi de centeo. Aí é a parte máis divertida, onde os nenos poden buscar a saída, deixolle pistas polo camiño para acertar, xogos tradicionales que poden facer en cada espacio que non ten saída, como o da pitasega ou da contar a historia. A Eira da Nena Moura é o lugar meu preferido porque aí é onde contamos historia, recitamos poesía, sobre todo falamos. É un tempo para sentarse e repousar. Ademais do laberinto, da horta e os animais, finalizamos co xardín das aromáticas. Encantan as ervas de facer infusións, as ervas mediciñais, as ervas que teñen moita tradición na nosa terra. Entón, enseñolle aos nenos, achegolle aos elores, tamén imos collendo unhas pouquiñas e fagolle un ramiño para levar para a casa. Iso é o que consiste principalmente a visita. Despois, dependendo da época do ano, si que poden participar un pouco en sacar as espigas do millo, como pasou aí no tempo de aí de atrás. Poden tamén participar, ao mellor, en recoller as patatas, en recoller os kibis neste tempo. Dependendo todo sempre das datas, sempre hai algo novo que facer. Regina, supoño que os nenos quedarán sorprendidos cos vellos oficios, cos animaliños e as flores. Tamén a xente maior que pasa por aquí terá recordos, non? Bueno, teño que dicir que a xente maior apórtame moitísimo, emocioname moito cando teño xente maior. Os nenos son tan agradecidos porque os nenos chegan simplemente con os animais, botarlle de comer, tocarlle, tirarlle o pau ao can, ir a coller 2 fresas, correr polo laberinto. É que eu creo que os nenos chegan que se sinten libres, que
que se esquecen das pantallas, que se esquecen, eu creo que se esquecen de todo, porque a nosa hora, a visita decimos 2 horas, pero sempre son 3 horas, e ao final non queren marchar. E iso gustame moito, esa, porque eu creo que sinten que están ceibos, que lle chegas cousiñas que ao mellor non ven sempre, que son moi simples, como debullar o millo. Creo que é un dos xogos que máis lle gusta aos nenos, debullar o millo, e telo no peneiro, levarlo ás galiñas. Algo tan simple, aos nenos encántalles. Vestida da luz da lúa e o abrigo dun cantar, do vento por entre os tosos, vou caladiña buscando o querer da miña nai. Polas vellas corredoiras, abrigadas das silveiras, pola beira dos arroz e nos cadullos das leiras, entre as ervas orballadas e no son do regueiriño, no aroma dos chuchameles, cantar orfo dun pasariño, auga fresquiña do picho, onde ti viñas lavar. Eu non sei que che contaba, que levas triste pesar. Baixo o carreiro do prado, e daquela volvo a chamar, e da bouza ven o eco, seco e doído, mamá, mamá. Vexo Alonso Santa Comba, Mourelle o de meu irmán, Montouto está sorrindo, mirando para o vendaval. Polo que estamos vendo, Regina, a lingua ten un papel moi relevante na túa oferta, porque unha parte importante está nas historias que ti lle contas aos usuarios, non? Sí, eu creo que eso tamén me tira moitísimo, sobre todo a min gustame escribir poesía, a nosa fala pareceme moi bonita, e estou me dando conta que con traballos que se perden de facer, que efectivamente hai que avanzar, evolucionar, é mellor facelos con un trator, sí que é verdad que hai palabras que se están perdendo porque eses traballos xa non se realizan. Por exemplo, explícome. Sí. Se, por exemplo, eu xunto unha roja e imos esfollar o millo. Hai moita xente que ao mellor non sabe o que é unha roja. Esa palabra non se utiliza agora. Se imos coller o millo, facemos unha meda. Sería outra palabra. Unha vez que esfollamos o millo, facemos os colmeiros e atámolos con un rello. Pois colmeiro, ou o rello, de que se fai o rello. Despois de que esfollamos as espigas, collemos o cesto, pómolo na cabeza, pero no medio poñemos un molido, para que non nos faga daño o cesto na cabeza. E ese molido sirve para que non nos faga daño na cabeza o cesto, pero ao mesmo tempo tamén sirve para facer equilibrio co cesto. Porque as mulleres de antes levaban os cestos na cabeza ou as bañeras da roupa para ir lavar, sin siquiera botar as mans, levábanos así, na cabeza. Entón, esas palabras que se perden, teño como unha esquiniña, donde imos colocando moitas palabras que non se utilizan normalmente porque non ven nada a conto falar delas. Tamén a recuperación esta da fala mediante o que os maiores transmitan aos nenos as súas historias, os seus contos, a súa forma de vida. E se pode ser na beira do lume nunha lareira en tempo de inverno, que neno se vai esquecer do que lle contan os avós ou unha persona que lle está contando a súa vida con tanto cariño e con tanta devoción, porque os maiores, cando se escoitas e cando poden falar da súa vida e lle das valor ao que eles fixeron, síntense moi ben. Entón, iso sería un gran traballo para as persoas maiores, pero tamén para os nenos, porque aprenderían con eles moito máis que con libro ningún, que ningunha pantalla, e que ningún teléfono, e que ningún xogo que poda valer moitísimos cartos que lle podes regalar agora aos nenos en Reixes. Non. E claro, nesas visitas, cando dices as palabras, dixeches colmeiro, dixeches roja, supoño que chama a atención, non? Os rapaces. Os rapaces ao mellor están xogando e non se fijan moito nesas palabras. Hai veces que sí, sobre todo eu xa lle fago que era un pouco na conta, pero os nenos cando se pon a xogar, a quitar as espigas do millo, non se fixan moito nas palabras, pero sí que ti cando llas dis, eles quedanse con todas. Mais fíxanse, ao mellor xente que nunca viviu na aldea, porque os que vivimos na aldea esas palabras as temos, ainda que non as utilicemos, témolas guardadas no noso recordo, pero as persoas que nunca o viviron sí que che preguntan. Ese sí que che preguntan.
Temos que falar da túa actividade poética, poeta xalleira. Cando comezaste a escribir e como foi a túa experiencia inicial? Como empezou Regina? Como se enganchou, se pode dicir así, a poesía? Eso sempre me preguntan, a verdad que me preguntan é unha pregunta buenísima porque me fai pensar, pero eu creo que empecei pois cando era pequena porque iba moito coas vacas. Os nenos antes traballaban máis que os de agora, colaboraban na casa. Entón, eu cando viña da escola iba cas vacas, no tempo de verán iba cas vacas todo o día. Era moitísimo tempo libre, gustábame moitísimo, moitísimo cantar. Non me gustaban as letras das cancións, parecíanme moi mal educadas. Síguenme parecendo moitas cancións antiguas, encántame recuperar a tradición, pero sí que me gustaría cambiarlle a letra a moitas delas, porque non me gustan, vamos, algunhas. Entón, eu creo que empezou por aí, porque non me gustaban as letras que sabía, pois inventábamos. En principio creo que cantaba o que a min me daba a gana, e despois empecé escribindo para recordar o que a mí me parecía que era unha canción que eu había inventado. Entón, cando empecé a ler, creo que o meu primeiro poeta que lín foi Curros Enríquez, nun libro de texto en sexto que empezamos a dar galego. Era unha noite na eira do trigo, non me esquecerá nunca na vida. Bueno, aí foi a miña conexión primeira coa poesía, e desde aquela deime conta de que eu debía de estar escribindo algo parecido, ou eu tentaba escribir poesía. Que bonito. Como sente unha poeta, unha veciña desta terra, cando un grupo como Folk Congress pois colle unha canción e lle dá música? Que se sinte? Moitas persoas se preguntarán ou nos preguntamos. Bueno, iso é emocionante. Eu chorei cando Jolly Río me chamou e me pediu permiso se que tiña esa idea, que quería facer eso. Bueno, emocioneime moitísimo. É que eso é como darlle vida ao meu libro, darlle vida ás miñas palabras, e na súa voz, unha voz tan bonita como a de Yolanda, e con un grupo musical que fai tan boa música, tan bonita. Para min iso é un orgullo, síntome, bueno, moi querida nese caso, sabes? É algo que impagable. Acordámonos da presentación en Santa Comba con unha librería chea de xente, mil bicos que non che dei, hai unhas imaxes aínda con Regina moi emocionada. Anos despois, que significa este libro hoxe en día para ti? E como podías, que che ven á cabeza cando che falamos dese libro? Bueno, cando me falas desa presentación, emocionome porque nunca pensei que despertara na xente semejante grupo de xente de Bazar, de Montouto, e que encheran a librería. Eso xa me emocionou, xa me emocionaba presentar un libro, porque na miña vida eso pensei, pero que se presentara tanta xente, pois foi moi emocionante. E despois de pasar o tempo, pois a verdade é que sigo pensando que foi unha das mellores cousas que fixen na miña vida, porque aínda vexo xente maior que sigue lendo no meu libro, sobre todo mulleres da aldea. Sei de moitas mulleres da aldea que leen o meu libro e o volven a ler cando ao mellor pois non se paraban neso. Para min, bueno, creo que foi un traballo bonito e que me vai acompañar sempre. Non arrincarei os ollos para non morrer. Non deixarei de ver máis alá da simple vista. Non me romperán a risa nin as ganas de vivir. Podo ver saír o sol cada mañán e vestir polos carreiros as cores do amencer. E se chove, que bonito, como esvaran as pingueiras polas folliñas das ervas. Vou tecer un camiño dende os pés, polas horas que me quedan por vivir, polos soños acabados de empezar. Non deixarei marchar o tren, se é que me quero subir. Non pecharei os ollos, como aquén que non o vin. Teño a chave, a verdadeira, a que está dentro de min.